veciños, familia, poetas. É difícil xa cando un intervene segundo, porque se traes algo preparado, normal, podo ocurrir que se machaca o discurso. Entón, non preparar nada. Que é unha situación peligrosa. Ese vas de segundo, non preparas nada, e tamén é moi peligrosa. E o problema gravas é ser cuarto, que as alternativas cada vez son menos. Pero, bueno, eu teño claro o que quero aportar. Quería empezar este acto polo revés. Quería agasallar a Eduardo, nada serio, pero quería facerle un agasallo porque, insisto, sin a súa axuda eu creo que non sería capaz de sacar isto adiante. Ademais, tanto él como previamente Manolo García, que está aquí presente, que foi a miña primeira criba estética, poética, non? Pois agradecelle moito o traballo de poda que fixen que tuve que facer nos poemas, da revisión, de ser capaz de estruturar o libro nas tres partes que xa falou anteriormente David, que, por certo, os meus poemas escoitados na tua voz non parecen menos. De verdade, non? É un poeta de verdade, ese cara aí. Entón, decía que quería empezar polo revés, facerlle un agasallo a Eduardo. É un agasallo moi original, único e intransferible. Bueno, marcamos o que é a portada do poemario, que é o obra da artista Rosa Raiz, unha gran amiga. Está enmarcado por Casal de Creación, que tamén rollo manufacturado, unha maravilla. E o texto pon, ti sabrás por que pon, que pon: "Aguardo esta vez por madurar a miña voz en poemario tardío". Nada, un placer. Ok, vamos. Repartín por aí, ou repartistes por aí, repartides unha copia con dúas imaxes. A imaxe, unha das imaxes é a portada do Acuareles de la Rosa, e a imaxe de abaixo é unha imaxe moi parecida. Eu, cando Rosa me enseñou a portada, a verdade é que me quedei prendado dela, porque é unha portada que casi ven dos libros, ven do libro ela sola. Pero nesas dúas imaxes hai unha serie de elementos, de cousas. Das dúas hai un poste, hai un ceo, hai un poste, hai uns cables e hai uns paxaros. A imaxe inferior, esa imaxe é unha foto que fixen eu fai 30 anos. Esa é unha foto feita desde a ventana do meu cuarto. Fixen fai 30 anos. Rosa tenía 10, daquela, xustiña. Entón, ese caso de que, sí, o sea, aí, para mí, existe algo de misterioso neso, non? É algo misterioso, porque os mesmos 4 elementos se volven a repetir 30 anos despois e sin ter... É algo misterioso. Pois, eu creo que en todas as cousas existe un misterio. E precisamente a poesía é un misterio que hai nesas cousas todas. Hai aquí, vou ler un poema de cada parte do libro. Para ler a poesía, como antes tamén se comentou aquí, o sea, a poesía ten as súas reglas internas, o sea, hai unha técnica, hai uns recursos estilísticos, como a metáfora, o símil, influye a formación que un ten, influye os soños, para min son fundamentais, o sea, para min o onírico é importantísimo, esta é unha carga poética para min maravillosa, non? Entonces, nestas, dicía que hai aquí familia íntima miña, e hai o primeiro poema que vou ler, é un poema, creo que recorden comigo meus irmãos que están aquí, que recorden
que viñen buscar a papá para ir de caza e tiraban unhas pedriñas da ventana, non desde baixo, os cazadores. Acordádamos que había unha veciña que nos viña a atar un fío con cordel para atar os chourizos. E acordádamos que tiñamos encima da cama onde nacemos, había un cadro do Santo Anxo que estaba mirando polos nenos que non caíran no leiro. Eses elementos todos teñen a súa maxia, teñen como vos diría, teñen unha simboloxía, teñen unha arte, teñen unha poesía dentro, se se sabe mirar as cousas indudable. Entón eu con eses elementos todos, con ese misterio que rodea todas esas cousas que compartimos desde fai máis de 50 anos, fixen un poema que fala dese cuarto. Naturalmente, como vos decía, aproveito os recursos estilísticos que hai, e claro, entón vou decir as claves destes poemas, de por que, para que entendades, iros a entender perfectamente porque nos une ese mundo da infancia. Outra xente lerá outras cousas, porque a poesía, o ser metalingüística, o significado ser tan abertos, lerá outra cousa. O importante é o estímulo que lle chega ao corazón, e que diga algo eso. Entón, neste poema que fala do cuarto que vos comentaba, di así: cando os cazadores e as súas lanzas apedraban a fiestra, animais enteiros aparecín sen sexo definido e membros sen apuntar, manchado con sangue, desprovisto de amor, inquedo, entre sabas e o cadro con cordel. Recordades que nos decía mamá sempre, decía que o primeiro que fixera cando nacemos era mirar se teníamos todos os dediños. Era moi importante. Entón, eso, traducido a poesía, a miña poesía, son os membros sen amputar. O sea, esa é a clave que pode descifrar este poema. Na segunda parte, hai un poema un pouco máis alegre, ainda que é difícil, non? Porque eu son algo fúnebre. Hai un poema que dediquei pensando na miña filla máis nova, en Mariña, por un cumpleanos dela, non? Entón, quería inspirarme, estou mirando unha foto da nena, de Mariña, esa ten uns pendientes da Cibeche, non? Entonces, non sei, de súpeto, pois aproveitando alguma vez que teño soñado con ela, eses elementos todos que teñen esa maxia, pois elaborei tamén un poema que di así: debeu ser por iso que se vestiu de negro para a ocasión, roubou do enxoval da noiva, saqueou o espléndido colgante de Cibeche. Certo que ademais había necesarias e funestas roupa e riquezas, unha bolboreta morta e margaridas da beira do mar. E pégalle a risa pro desfalco, só para semellar un cadáver que todo se entristeza, xa que nunca máis volverá a relucir. Unha nena de camelia indefensa para ver deste mundo. E finalmente, na terceira parte, hai un poema moi persoal tamén. Recordo, un pouco despois de morrer meu pai, e perdonade polo ambiente tan fúnebre que case era pesadilla, un pouco despois de morrer papá, eu iba para a casa, pero ia a traballar, e iba a pasar por Liñares. Aí a pasar aí por Liñares, era un día de unha mañán cedo de néboa, non? Iba escoitando unha música tamén estimulante, algo patético, seguro. Según pasaba, vin a meu sobrinho, que era un cativo, a meu sobrinho Xavi e máis a súa nai, e tiñense as mans collidas, non? Por todos. Entón, por primeira vez, ese momento, por primeira vez desde que eu vivía, a miña casa estaba baleira, completamente baleira. O sea, nese momento non había ninguén na casa. Entón, sentíme tan triste, tan desolado, non? E ao chegar ao traballo, artellei tamén un poema ao respecto.
bueno, con ese remato, así, dobro máis tempo para comprar o libro. Di así este poema. De repente arrincaron a mortaria da túa estancia, do voso cuarto. Ao ver as mans collidas, un xogo de amor, vexo o espazo en silencio, a nosa morada repleta de néboa, as portas a piques de pechar. Que pronto arrebataron os arumes, os tecidos sombríos da túa estancia, do voso cuarto, o desamparo de todos os obxectos. Moitas gracias.